O BNG do Barbanza critica que os orzamentos da Xunta non contemplen partidas para a creación de chan industrial e para o sector do mar, dous dos piares fundamentais para a creación de emprego e riqueza no Barbanza. A respecto do chan industrial, en este momento na nosa comarca non temos ningún metro cadrado de chan industrial libre, co cal, evidentemente, unha comarca dinámica económicamente como a nosa, como a do Barbanza, está en este momento sin poder acoller empresas novas simplemente porque a Xunta de Galiza non ten a ben tomar en consideración o parque empresarial, digamos, supramunicipal entre a Pobra e Ribeira. En materia de infraestructuras, votan tamén en falla investimentos para mellorar a arteria principal que vertebra a comarca, como é a AC305, especialmente o seu paso polos cascos urbanos ou en zonas de especial interese, como a travesía de Escarabote ou de Taragoña. Cualifican ademais de irrisorias as escasas partidas en materia portuaria, que non inclúen melloras no porto comercial da Pobra, vixilancia en Ribeira ou creación de amarres en Rianxo. O panorama tampouco pinta mellor en materia social e sanitaria. Figura unha partida de 300.000 euros para a ampliación do Hospital do Barbanza, que temen os nacionalistas quedará sen executar. No 2021 e no 2022 figuraron para este mismo tema, a ampliación da área de hospitalización do Hospital do Barbanza, 589.000 euros, no 21 e no 22. Non se investiron en nada, ali non se moveu un ladrillo. En 2023 rebaixan a partida e poñen 200.000 euros, ni un duro, non hai nada, non hai absolutamente nada no Hospital da Barbanza. E neste ano, para marear a perdiz, introducen 300.000 euros que, supoñemos nós, irán a parar ao mismo sitio que foron todos estes que os acabo de nomear. O mesmo acontece cos 2,5 millóns presupostados para unha residencia na provincia da Coruña, previsiblemente a de Ribeira. Aparece unha partida de 2,5 millóns de euros para unha residencia na provincia da Coruña, nomeada así tal cual. Pero non aparece que sean para Ribeira. E por que a venden? Por que venden que vai a ser para Ribeira? Non temos por que fiarnos deles. Saben por qué? Porque o ano pasado, para unha residencia da provincia da Coruña, designaban 4,7 millóns de euros. E dixeron que era para a de Ribeira. Donde están? A intención do BNG é presentar emendas aos orzamentos, incluindo as principais necesidades que presentan os 70.000 habitantes do Barbanza e que din non aparecen reflectidas nestas contas.